O Colexio Santomé de Cambados é un dos 55 centros educativos de toda Galicia que participan neste programa piloto de vacinación intranasal contra a gripe, unha iniciativa que busca inmunizar 19.000 alumnos de infantil e primaria de todo o país. 500 deles son da zona de Pontevedra e outros 1.200 da do Salnés, pertencentes a 6 centros educativos. A chegar a vacina aos nenos, de maneira que podamos protexer a esos nenos que entre 3 e 11 anos van a salir daqui vacinados, todos os que dixeran sí a esta vacina, cunha vacina intranasal, cunha vacina de máis fácil administración, polo tanto, máis aceptada polos nenos, e que non solamente protexe os nenos, sino que temos que dar esa mensaxe ao resto da poboación que estes nenos protexen así, de alguna forma, os seus avós, que moitas veces están cos seus avós, cos seus pais. Ademais deste colexio cambadés, a campaña inclúe o Colexio Xunqueira 2 e a Escola de Educación Infantil Concepción Crespo Rivas de Pontevedra, o Área Longa e o Sagrada Familia de Vilagarcía e a Escola Sonrisas e Lágrimas da Illa. En total están chamados a vacinarse 1.700 nenos, de entre 3 anos ata 11 anos. E a verdade é que estamos moi contentos coas cifras acadadas porque casi o 50% dos nenos aceptaron a vacinación. Hai moitos nenos que tamén aceptaron, pero que se van vacinar, pero non no colexio, porque no colexio só administramos a vacina intranasal. Hai nenos que hai indicacións nas que non poden recibir este tipo de vacina e vacinaranse no seu centro de saúde. A campaña de vacinación infantil contra a gripe de carácter xeral en todos os centros de saúde de Galicia tamén está en marcha dende este luns. Explican dende o Sergas que non toda a rapazada pode recibir este tipo de vacina intranasal. Bueno, que os nenos que conviven con persoas que están inmunodeprimidas ou que son alérxicos graves ao ovo ou que están con tratamento con salicilatos non poden recibir a vacina intranasal porque é unha vacina con virus atenuados. Entón teñen que recibir a vacina que está recomendada para os desde que teñen 6 meses ata 23 meses, que é a vacina intramuscular. Todos os nenos que están a participar neste programa piloto teñen unha idade comprendida entre os 3 e os 11 anos.